Deteñen unha muller no concello ourensán do Carballiño por matar presuntamente a súa nai. A suposta agresora ten uns 40 anos e padece problemas psiquiátricos. Segundo as primeiras investigacións, acabaría coa vida da súa proxenitora asfixiándoa no domicilio en que vivían ambas, na aldea da Granxa, en Seoane d'Arcos. Agora, atópase ingresada no hospital á espera de que o xuíz decida sobre a súa situación. O caso está baixo o segredo das actuacións. Boa tarde, comeza o Galicia Noticias deste xoves 2 de xullo e facémolo falándolles dun atropelo mortal na estrada. Unha muller veciña da zona de máis de 80 anos foi atropelada por un camión de repartición que baixaba cara ao consistorio. Faleceu no acto. Ao parecer, a falecida tería intentado cruzar a estrada nacional por unha zona sen paso de peóns con fatais consecuencias. Eu vi moita aglomeración de coches, ou sea, parados, camións, coches, extrañoume porque non se movían nin dunha lado nin do outro. E logo despois comentáronme de que había fallecido unha señoriña. Sí. E tremendo susto que levaron nun céntrico restaurante de Vigo. O incendio nunha campa extractora provocou unha densa fumareda. Houbo que desaloxar o establecemento e cortar o paso dos peóns na zona para evitar a inhalación dun fume que se puido ver dende diferentes puntos da cidade. Non houbo feridos e os bombeiros conseguiron que o lume non se propagase. O de sempre, estar por máis sombra. Nos fixemos, tuvemos unos calores horribles, hasta de noche. Bueno, yo ahora llevo 3 días poniendo, sacando la manta, depende como o cuadre. Alerta vermella por calor extrema nas comarcas do Deza, Caldas, Tabeirós e a Paradanta. Alerta é laranxa nas Rías Baixas e amarela no sureste da Coruña e na montaña de Ourense. A previsión é que a situación de altas temperaturas se manteña en toda Galicia, polo menos polo que os avisos permanecerán activos polos posibles efectos adversos para a saúde durante varios días. Queda suspendida a actividade deportiva ao aire libre nas zonas afectadas pola alerta vermella e laranxa. A quen non lle gusta comer un bo marisco? Pois, ademais, nos podemos meter na pel dos profesionais que extraen eses produtos do mar, a experiencia xa é completa. E só que fan estes días en Muros. 9 produtores do marisqueo a pé ofrécenlles aos turistas a posibilidade de acompañalos. Recollen a meixa na praia e percorren o porto para descubriren as artes pesqueiras. Chegamos aquí ao muelle, onde ven as mariscadoras en vivo e en directo e damos a opción de baixar a praia e ser mariscador por un día, ver o esforzo que supón sacar todo este marisco. Miña avó foi mariscadora, meu avó foi mariscador, e vimos a saludar a avoa e para que o neno conocera o sector donde traballa a avoa. Ben, pois comezamos no Carballiño. Alí a Garda Civil detivo unha muller por matar presuntamente a súa nai no domicilio familiar. Nuria, que é o que sucedeu? Que sabemos? Contanos. Pois, efectivamente, son poucos os datos que se saben ata o momento, ademais están decretados o segredo das actuacións, pero todo apunta a que unha muller duns 40 anos acabou coa vida da súa propia nai asfixiando. Sucedeu esta pasada noite no domicilio familiar que compartían. Segundo apuntan os veciños, eran habituais os problemas entre ambas mulleres, as discusións. De feito, varias veces tivo que acudir a Garda Civil para personarse no lugar. A muller, a presunta homicida, padece problemas psiquiátricos, foi detida pola Garda Civil, pero posteriormente foi ingresada na unidade de psiquiátricos do complexo hospitalario universitario e está pendente a autoridade xudicial determine a súa situación. O cadáver da nai foi trasladado tamén ao Chuo para facer a autopsia, que será a que determine as causas exactas do falecemento. Yo el último día que la vi fue el martes por la tarde cuando fue a regar y no la he vuelto a ver. Ayer no la vi, a su hija sí la vi 2 veces hasta las 11 de la mañana y ya no la he vuelto a ver. ¿Qué ha pasado? Pues sí, tenían discusiones como padres e hijos que hay a veces, eran bastante continuos, pero bueno, nunca esperas que llegue un momento fatídico como fue este. Yo ayer salí a las 8 de la tarde, marché de aquí, regresé a las 11 y sí noté algo raro. No había luz en su casa. Cuando hay luz hasta las 2 de la mañana siempre. Estaremos pendentes deste suceso. Na Estrada, na provincia de Pontevedra, unha octoxenaria faleceu ao ser atropelada por un camión. Fui no centro da vila onde estás ti, Alejandro.
Si, Alberto, en concreto nesta céntrica rúa Benito Vigo, a víctima mortal trátase dunha muller de 84 anos veciña desta localidade que foi atropelada por un camión de reparto, quedou atrapada debaixo dese vehículo e pouco puido facerse pola súa vida. Aquí desprazouse un amplo operativo conformado polos bombeiros do Deza que recuperaron o cadáver, tamén o 061 Emerxencias da Estrada e tamén a Policía Local. Agora estáse a investigar que foi o que puido acontecer, pero todo parece indicar que esa muller non cruzaba polo paso de peóns. O seu marido, dos 90 anos, tivo que ser trasladado ao centro de saúde moi afectado por esta situación. Eu vi moita aglomeración de coches, ou sea, parados, cameóns, coches, extrañoume porque non se movían nin dun lado nin do outro. E logo despois comentáronme de que había fallecido unha señoriña. Sí. Facémonos eco agora da petición de axuda de 5 integrantes da Orquestra Sinfónica Sons de Ribeira. O domingo tiveron un accidente grave na AG53 en Ourense cando se dirixían a un concerto. Aseguran que un furgón bateu con eles e fuxiu. O coche acabou impactando coa mediana e os 5 con lesións que precisaron hospitalización nalgún caso. Piden colaboración para localizar o condutor do furgón. Alexandre Millet é o director da Orquestra Sons de Ribeira. Era un dos 5 ocupantes do coche en que se dirixían a un concerto domingo cando sufriron un accidente na G53 á altura da Rabaldo, en Ourense. Un sinistro que no atestado figura como saída de vía, pero que les aseguran que provocou previamente un furgón que os golpeou cando se adiantaba. Vemos que un coche nos está adiantando e nos golpea na parte superior, iba moi próximo ao noso vehículo, nos perdemos o control, nos vamos directamente para o arcén e vemos como ese vehículo acelera e o perdemos de vista. O noso coche comeza a dar bandazos dun lado ao outro, demos 4 golpes en total entre a mediana e o arcén e se detén finalmente dando un golpe frontal contra a mediana. Os 5 integrantes da orquestra tiveron que ser trasladados ao hospital con lesións de diversa consideración. As 2 compañeiras foron directamente para a UCI e os outros 3 nos deron de alta nese día con lesións máis leves. Agora mesmo as nosas compañeiras están as 2 de alta xa. Unha ten 40 puntos na cabeza por unha lesión contra a ventanilla e outra delas ten unha vértebra rota e tamén un brazo roto co golpe. O problema é que non hai testemunhas do accidente que corroboren a súa versión. Por iso, contrataron unha asesoría legal para que se investigue e se revisen as cámaras de vigilancia da autoestrada para dar co condutor do furgón que aseguran que provocou o sinistro. Nós o que pedimos agora mesmo é que se nos tome declaración e que se faga un atestado acorde a como foi o accidente para que se poda facer unha investigación e o que temos claro todos os membros que íbamos no coche é que o noso accidente foi culpa de outra persoa, que nós non saímos da vía así porque sí. Souberon que un condutor se presentou nun cuartel de tráfico en Lugo para identificarse e exculparse do accidente. Dixo que pasou pola zona despois do sinistro e non se detivo porque xa había coches auxiliando. As vítimas piden que se verifique todo e se investigue para dar co que fose o responsable do accidente. Un windsurfista tivo serios problemas no Miño. Quedou nun susto porque puido achegarse por si mesmo coa táboa de vela ata a beira de Portugal, pero non sen antes vencer moitísimas dificultades. O deportista navegaba facendo windsurf por augas do Miño cando perdeu o control e foi a Valga, preto da desembocadura da Guarda. Alertando o 112, mobilizouse o dispositivo de emerxencia de pesca, un que logo comprobou que o practicante de windsurf xa estaba do lado portugués, en bo estado. E tamén susto nun céntrico restaurante de Vigo. O incendio nunha campa extractora provocou unha densa fumareda. Houbo que desaloxar o establecemento e cortar o paso dos peóns na zona para evitar a inhalación dun fume que se puido ver dende diferentes puntos da cidade. Non houbo feridos e os bombeiros impediron que o lume se propagase. A intensa fumareda que provocou o incendio puido verse dende diferentes partes da cidade. Empezou a cheirar mogollón a queimado e fun fora e había ceniza. E ceniza por toda a rúa, por toda. Sí, una compañera que estaba en el almacén sintió que olía a quemado, bajó por si era en la tienda. De hecho, en la primera planta de la tienda pues no percibíamos el olor. Y esto fue como a las 9 menos 20 de la noche. Comencé a oler como a plástico quemado, entonces desenchufé los aparatos que tenía porque pensé que podía ser algo y me volví a trabajar. Pero ya cuando salí afuera y vi los bomberos ya me di cuenta de que era un establecimiento cerca que se estaba quemando. O incendio afectou a cociña deste céntrico restaurante vigués, iniciouse no extractor. Estaba todo rodeado de policía, ambulancia, bueno, de todo. E nada, que quemouselle a campana extractora. Pero bueno, ningún persoal saiu herido, nin nada.
un pouco asustados porque todos estamos trabajando e todos somos vecinos. O incendio xerou moita expectación no centro da cidade, pero afortunadamente todo quedou nun susto. Houbo que desaloxar o local e cortar o paso aos peóns para evitar que inhalaran fume. A rápida actuación dos bombeiros impediu que se propagase o lume. Y al salir ya vimos que había movimiento de bomberos, policía que cortaron la calle. Estaba la policía que había cortado el paso que llegaron primero, después vino el camión así a toda leche y abarcaron ahí, bajaron unos 5 o 6 y se metieron dentro del restaurante. Cuando intentamos devolvernos por ese lado ya estaba todo, la verdad fue bastante rápido. Esta mañá o restaurante puido abrir as súas portas, pero segundo os seus responsables non poderán servir comidas ata que remate a reparación dos danos que o incendio provocou na cociña. Marchar de vacacións sen medo a que os ladróns entren a roubar. Os veciños do Barco de Valdeorras poden facer iso este verán grazas a unha iniciativa novidosa posta en marcha nese municipio. A partir de agora, os residentes teñen a opción de pedirlle á policía local que vixíe as súas casas mentres están fora. De seguida descubrimos máis sobre esta curiosa idea aquí no Galicia Noticias. Alfredo Sánchez Chacón, o chamado Rambo galego de 70 anos, volve estar libre, desta vez non por fugarse da prisión. A sentenza de 7 anos por roubar en casas de Ferrolterra e Eume foi recorrida, polo que agora queda en liberdade. Despois da súa fuga en 2021, tras cumprir íntegramente unha condena de 17 anos por asasinato, o Rambo galego estivo un ano agochado polos bosques e montes da zona. O seu abogado aduce que roubou por necesidade e que agora só quere vivir tranquilo. A Garda Civil prendeu un home que presuntamente asaltaron unha casa en Ribadeo. Tras o roubo, o ladrón fuxiu e caeu na vía do tren, polo que tivo que ser evacuado nunha ambulancia. O asalto a unha vivenda en Ribadeo acabou accidentado. Sucedeu pola noite no barrio da Estación, onde un vixiante de seguridade alertou de que varias persoas encapuchadas estaban a saír pola parte traseira dunha casa. Ao chegar a Garda Civil, os ladróns escaparon e un deles caeu nas vías do tren. Os axentes atopáronos semi-inconsciente, polo que foi trasladado nunha ambulancia ao Centro de Saúde da Vila. Vieron la persona de la estación y yo, Ángel, ¿te pasó algo? No, pero es que tengo la puerta abierta. Y yo, no te preocupes, que hay una persona en la estación y el otro fue hacia la vía, que huyó por la vía. Y luego fue él y estaba él en el suelo. Tuvo que venir vino la ambulancia y la Guardia Civil y con la linterna y lo tuvieron que acoger y luego vinieron en la camilla. Afortunadamente vino la Guardia Civil inmediatamente, nos tocaron a la puerta, preguntaron si nos faltaba algo, no, todo estaba en orden y luego vieron que sí, había una persona por allí que se cayó, no sé qué le pasó, vino la ambulancia. O acontecido preocupa a veciñanza. Para acceder ao interior da vivenda e levar un pouco de café, uns isqueiros e unhas moedas, os ladróns forzaron a porta de entrada. Lo que me cogieron, porque la Guardia Civil cogió una bolsa y lo vio y sacó unas fotos con el móvil. Y a usted falta esto, y yo sí, esto es mío. Y mucha gente ya se lo dije, y yo, pues te robarlo esto, y yo sí, pues vaya manera de robar. Siempre te preocupa que se puedan meter en tu casa, ¿no? Pero pues ahora sí que esperemos que no vuelva a suceder una cosa de esas. Non se descarta que se produzan novas detencións en relación con este asalto. Tocante ao detido, impútanlle un delito de roubo con forza. No Barco de Valdeorras, na provincia de Ourense, acaban de poñer en marcha unha iniciativa ben interesante para os que marchan de vacacións este verán. A Policía Local encargarase de vixiar as casas locais ou negocios dos que descansan fora da vila. Só teñen que anotarse nun rexistro e eles encárganse de que a xente goce do descanso e do verán sen preocupacións. Non hai máis que inscribirse nun formulario aquí na comisaría da Policía Local para entrar no rexistro de vixilancia para os meses de verán. A idea que temos nós é darlle aos veciños ese plus de seguridade indo aos domicilios e indo ás naves ou establecementos que teñan cando están de vacacións. Faremos visitas e veremos que non hai ninguna incidencia na súa casa. A campaña recibiu os parabéns entre a veciñanza, os máis deles aseguran que teñen previsto anotarse antes de marchar de vacacións. Pois sí que me vou a animar, tanto na casa como aquí no negocio, sí. Pareceme moi ben, ademais, porque é unha cousa importante. Moitas veces marchas de vacacións e non sabes
non quedas tranquila de todo. Entonces, si polo menos xa sabes que hai alguén que está vixiando, pois pareceme perfecto. Algo moi positivo para calquer persona que marche. Mira, eu marcho sábado de vacacións, pero bueno, vivo nun piso unha semana, pero estou planexando se ainda estou a tempo de apuntarme, porque, oye, se cualquier patrulla pois, que está a persiana levantada ou cualquier cousiña, eu creo que é algo moi bon. E o certo é que, malia que a campaña acaba de arrincar, xa teñen as primeiras solicitudes. Sí, xa temos xente inscrita. A verdade é que non esperaba tan rápido que a xente se inscribera, pero xa temos varias persoas que han inscrito e empezamos a traballar xa en xulio. Dende a Policía Local lembran que os datos do rexistro son confidenciais e que non hai un tempo mínimo nin máximo para poder utilizalo. As visitas súmanse ás patrullas habituais para que os seus veciños marchen tranquilos de vacacións. Boa parte de Galicia está dende hoxe en alerta por calor ata novo aviso. Este que ven é o mapa de alertas decretado polo Goberno galego polas altas temperaturas que se esperan durante varios días. A alerta é vermella en 16 concellos das comarcas do Deza, Pontevedra, Caldas, Tabeirós e a Paradanta. A alerta é laranxa nas Rías Baixas e amarela no sureste da Coruña e na montaña de Ourense. A previsión é que a situación das altas temperaturas se manteña en toda Galicia, polo que os avisos permanecerán activos polos posibles efectos adversos para a saúde durante varios días. Bueno, vaise pasando porque non queda outra, hai que pasalo. Temos que, sí, exudar, aí está, así. Porque aquí no... Sí, voy con el aire todo el día y bueno, haciendo lo que se puede, claro. E se teñen que amañar un coche na zona da Coruña, ármense de paciencia porque os talleres non dan abasto dende a sarabiada do día de San Xoán. Os expertos calculan que hai máis de 1000 vehículos con avarías e din que haberá prexudicados que ata que limpen os seus automóviles ou os miren ao detalle non se darán conta de que eles tamén son damnificados. Os talleres de chapa e pintura traballan a pleno rendemento para reparar o elevado número de coches con bolos ou outros desperfectos provocados polo pedrazo. As abolladuras en capó, techo, o montante do coche, que é o lateral do techo, eso en o 90% dos coches, pero despois a maioría hai que sumar o resto dos paneles, pois unha aleta, unha porta, un portón, porque o granizo igual que a auga non cae solo de recto, digamos, tamén pode caer sobre un lateral. E, bueno, é raro que non teñan algo dañado en cada panel. Isto, claro, isto multiplica por moito en moi pouco tempo. Entonces, sí, están un poquinho máis a tope do que estaban. Con esta situación, os especialistas en eliminar as rugosidades metálicas en alterar a pintura dos coches convertéronse nunha peza clave. Son os coñecidos como sacabolos e sen eles os talleres tardarían semanas en absorber a carga de traballo que teñen nestes momentos por mor da sarabiada do San Xoán. Axilizas moito, porque de pasar a facer un coche cada 3-4 días, pois en 3-4 días pois igual faz, cada varilleiro pode facer un coche ao día, se teñen pouco daño 2, depende, entonces agilízalo moito, e o coche pois conserva a súa calidade de orixe. A reparación con varilla, como o seu propio nome indica, faise con unhas varillas metálicas que mediante o contacto ca chapa pola parte interior da abolladura vas recuperando a forma original do coche, pois ca varilla vas buscando os puntos clave para sacar a abolladura e desde fora vas mirando que quede na altura que necesita ese panel. Axilizan o traballo e mesmo pode sair máis económico. A reparación dunha abolladura sola dunha aleta é moito máis económica que pintar unha aleta inteira, pero despois, por exemplo, a hora de reparar un teito ou reparar un panel con moitos impactos, pois o mellor é parecido. Elixir esta opción non solamente se fai por economía, sino pola calidad e pola rapidez. En Noia non gañan para sustos nun paso de peón situado nunha das saídas da vila. Ben polo exceso de velocidade nunha zona limitada ou polo propio despiste dos condutores. O certo é que nel xa se registraron varios atropelos. O último deles, precisamente nas últimas horas. O home precisou atención hospitalaria, pero os veciños que cruzan a diario por este punto reclaman seguridade para evitar este tipo de accidentes. Non é o primeiro atropelo que se produce neste paso de peóns, pero se non se busca unha solución, podería non ser tampouco o último. Un nonaxenario tivo que ser trasladado onte mesmo ao hospital clínico despois de que un coche o levara por diante. Alfredo viña de pagar o pan na panadería e puxose a cruzar o paso de peóns. Veu un coche e levou por diante. Pero é de susto, aquí é de susto para pasar. É o pobre de Alfredo, mira, cruzando a carretera tranquila. O de Alfredo é o último atropelo, pero na zona non esquecen outros máis graves. Se colleron a chavala de noite
que viña a chavala cruzaba, pararon 2 coches e o outro adiantou e levouna hasta lá, hasta 100 metros polo aire. Os que cruzan a diario por este paso de peóns da avenida Alexandro Cadarso saben da súa perigosidade, por iso, cando teñen que utilizalo, extreman as precaucións. Unha vez xa me hubo de coller un tamén, non respetou a señal, viña daqui de Portosín como un loco, e gracias que me lancei, pero por un peliño tamén me atropella. E tens que ter cuidado, poñerte aquí e esperar, porque uns paran, pero os outros pasan por ti, Hasta que no para un coche, no cruzo. Pues me paro, e se non para el coche, no cruzo. Din que os vehículos pasan a moita velocidade e non respetan os límites establecidos. Saen na curva e como collen aquí a reta, pois deben coller velocidade. O outro accidente que hubo, pois había 2 coches aparcados aquí, a rapaza cruzou o paso de peatóns e o que viña lanzado de aí da ponte e topouse aquí cos 2 coches parados e meteuse outro carril e levou a rapaza por diante, levou na zona a 30 metros polo aire. Por iso piden solucións para este problema, porque non queren ter que cruzar con medo. Eu creo que habría que poñer uns medios de control de velocidade, non? Porque desgraciadamente non controlamos o disco que hai que ponga 30, pero non o facemos, entón habría que utilizar outros medios, non? Onte foi Alfredo, hai un ano unha moza, pero neste punto lembran máis atropelos. Por iso reclaman medidas que lles permitan arranxar este grave problema e que lles dé a seguridade de cruzar dun lado a outro con confianza e tranquilidade. A convivencia entre os que queren dormir e os que gozan do ocio nocturno non sempre é doada. Os hostaleiros da AMES decidiron poñerlle solución. Pídenlles aos seus clientes que falen baixiño para conciliar o lecer e o descanso veciñal. Trátase dunha campaña de concienciación da necesidade dun ocio respectuoso en que participa máis dunha vintena de locais. De seguida vemos que acollida está tendo esta proposta aquí no Galicia Noticias. Detectan exemplares de mosquito tigre na zona da Coruña. É o primeiro concello do norte onde se avista esta especie. Son datos da Xunta que xa convocou o comité que se vai encargar de avaliar esta situación. A todo agora, as detencións limitábanse a unha dúcia de concellos da provincia de Pontevedra. O mosquito tigre pode ser un vector de transmisión de enfermidades, pero as autoridades sanitarias lanzan unha mensaxe de tranquilidade á poboación. Os exemplares detectados en Galicia non están infectados e, polo tanto, non existe transmisión de patoloxías na nosa comunidade. E hoxe, un pasaxeiro moi agardado e coñecido regresa aos nosos mercados e prazas. Iso sí, pasando antes polas xornadas de captura e chegada ao Porto de Lonxa que vimos onte. O polvo, prezado molusco cefalópodo de 8 tentáculos, 3 corazóns sangue azul e de grande intelixencia volverá a formar parte das nosas comidas despois de sufrir un parón biolóxico e de veda. Hai de todo. Muros e Noia pódese ser mariscadora por un día. As mariscadoras de Muros ofrécenlles aos turistas e tamén aos veciños unhas rutas para aprenderlles como apañar o berberecho e a ameixa. Ademais, tamén lles ofrecen información sobre lugares pouco coñecidos da zona. As mariscadoras a pé de Muros son unha imaxe moi captada polos turistas, pero ao lonxe. Agora poden miralo desde dentro. A visita empeza no Muiño de Mareas, explicamos un pouco que é a zona do Muiño de Mareas, baixamos un pouco, explicamos o que son os barcos. Hai barcos que se lle pon o nombre das casas, outros apodos, outros hermanos tal. Despois xa chegamos aquí ao muelle, onde ven as mariscadoras en vivo e en directo, e damos a opción de baixar a praia e ser mariscador por un día, ver o esforzo que supón sacar todo este marisco. Dos tipos de marisco. Un é o berberecho, que, bueno, ben o conocedes todos, mira de que bo, é blanco, é un produto que é moi fácil de identificar porque é blanco, e esta é a ameixa japónica. Tamén é a especie maioritaria que hai aquí nas nosas playas. Aí tendes rastrillos, tendes caldeiros que vades a poder utilizar como queirades. Hai un rastro grande para os maiores. Hai botas, vadeadores, se queredes usar e queredes probar e rastrear. Chamamos de rastro, sí. Deixamos de usar e intentan utilizar. Que saben... Así, asustanse un pouco co que pesa, pero sí que usan ben, non teñen problema, sí. Porque miña nai é mariscadora. Miña avó foi mariscadora, meu avó foi mariscador,
e vimos a saludar a avoa e para que o neno conocera o sector donde traballa a avoa. Para coller o marisco tens que clavar e despois tens que arrastralo para ti. Despois tens que levantalo e ver se collistes. Despois para cando colles algo tens que identificar se é a meixa ou berberecho. E iso que é? Este é un berberecho. Parece ben? Chócala. Gustouche a visita? Sí. Bien. Os hostaleiros da Ames pídenlles aos seus clientes que falen baixiño para conciliar o lecer e o descanso veciñar. Trátase dunha campaña de concienciación da necesidade dun ocio respectuoso en que participa máis dunha vintena de locais. Máis dunha vintena de establecementos de hostalería do Concello de Ames reciben desde hoxe os seus clientes con adhesivos como a este. Queren evitar ruidos innecesarios nos locais e de xeito especial nas terrazas e en horario nocturno. A campaña está moi ben, sempre que sea para concienciar a xente de que non moleste os veciños, porque ao final isto é todo un conjunto, un cúmulo de circunstancias, para que a xente fale máis baixo, non molestar a nadie, para que todos podamos convivir e que non haxa ningún problema. É unha campaña bastante, eu creo, para min, boa, para que a xente este concienciada de que non fai falta, digamos, berrar para falar co veciño que tes de lado. O objetivo é concienciar a xente, respetar os veciños, co tema do ruido, falar miudiño e levarnos todos ben e facer ben as cousas. A partir das 11, como aquí hai moita xente e tal, suelo dicirlle baixar máis baixo, porque como se abren as portas que fai calor, sintes un pouco máis, pero non suele ser o habitual. Eu sempre fundas que lle dixen a xente, aquí dentro que irades, fora non, porque hai nenos dormindo e non teñen por que escoitar as vosas barbaridades. Nin estar tocando a guitarra, nin... Non, para iso están os sitios, ou as festas. E para non ter que insistir, está a mensaxe visible nos bares e cafeterías. O colectivo de empresarios mantén que a campaña nace do respeto do sector por unha convivencia pacífica. Realmente non é que haxa moitas denuncias ou que esteñamos sentindo presión dos veciños, sin embargo, sabemos e os hosteleiros foron conscientes de as molestias que causan e intentamos facer a campaña de prevención. As protestas veñen sobre todo de a xente na calle, é o que normalmente sempre soe pasar como en todos lados. Por iso tamén reivindican o falar miudiño de portas para fora. Nesta era digital do autotune e a música en streaming, as tendas de vinilos resístense a desaparecer e conquistan público cada vez máis novo, sorprendido ao descubrir a calidez do son nun tocadiscos. En Ourense queda só unha tenda de vinilos, pero susténtase nunha comunidade moi fiel. O vinilo ten unha calidad e unha calidez para min insuperable. Aparte de que logo que a edición dos vinilos é precioso, unha edición bonita e ben feita de vinilo con portada doble que abres, que tes fotografías grandes. A paixón pola música é o que levou a Alfredo Varela a deixar o seu traballo de toda a vida para aventurarse no que realmente lle gustaba. Para min, de feito, é o meu traballo, pero non o considero tal. O sea, eu veño aquí á tenda realmente contento. Para min é igual un luns que un venres que un domingo. Desde aquí, a única tenda de vinilos que queda en Ourense, Alfredo fai comunidade. É unha tenda de música, unha tenda de intercambio de coñecementos en nos que uns anunciamos a outros as novedades que non coñecemos e demais. Tamén hai moito público novo que non renuncia ao streaming, pero que valora o son e o ambiente que aportan os vinilos. Hai como esa atmosfera, tú estás escoitando e estás formando parte do que estás escoitando. Algúns nen sequera teñen tocadiscos, pero van empezando a colección para cando chegue o momento. No tengo tocadiscos, lo iba a pedir para cumpleaños. A mí me encanta ver los discos y encima descubro más canciones, o sea, o grupos que no conocía. Y a veces hay discos o vinilos de gente que me gusta y me encanta coleccionarlos. Michael Jackson, resucitado no último biopic, é agora mesmo o máis demandado, incluso por clientas insospeitadas. Los cantantes de ahora usan autotune y Michael Jackson, cuando cantaba no existía el autotune y siempre cantaba con su voz. Y eso es algo que me lleva por él.
Bonus Track acaba de cumprir o seu cuarto aniversario e Alfredo reafírmase na decisión. Aquí, di, a vida vai a outro ritmo, o que marcan as agullas sobre o vinilo. A nena esa que lista. Ben, ata aquí a información do Galicia Noticias, pero xa saben que todas as noticias continúan no telexornal agora mesmo. Nos volvemos vernos mañá ás 2 da tarde e que pasen un bo día.